Coa frota amarrada, difícil ter peixe fresco nos mercados. Despois de varias xornadas festivas e da mala mar, os mercados galegos resíntense. Un exemplo, Susana, no mercado do Calvario, hoxe moi pouca xente comprando. Si, moi poucos clientes este martes neste mercado, un dos máis concorridos de Vigo. Os propios vendedores recoñecían a falta de movemento e de vendas. Os que abriron os seus postos, que non foron todos, ofrecían variedade de peixe, iso si con prezos a alza polo temporal no mar e pola proximidade do Nadal. Encarecense, sobre todo, as especies máis demandadas para as celebracións e o marisco. Postos pechados e poucos clientes nos que se abriron. O regreso da ponte e o temporal no mar deixan os mercados con escaso movimento. Peixe hai pouco debido ao temporal e xente non hai ningunha. Despois dun festivo sempre é así, máis ou menos sempre é así. E mercancía xa mirades que ainda vai habendo. Nos postos de peixe que se abriron ainda ofrecen variedade. Sempre hai barcos de gran sol. Por exemplo, hoje hubo 3 barcos. Mañana son 7 barcos de gran sol. Hai pescado sobra. Falta gente. Os clientes botan contas. Levo uns calamares a 28 e levo unha merluza tamén a 22 euros. Total, casi 70 euros. Os vendedores din que tamén hai prezos axustados. Ten cabezas de sapo a 3,90, ten cazón ou melgacho que lle chaman a 5,90, ainda é peixiño arreglado para levar para casa. Outros disparanse pola proximidade do Nadal e pola escaseza de algúns produtos. Hai centola da ría, que está a 33, a 38, según as femias grandes hasta 42. O rap está a 17,50, que é unha animalada, estamos a mediar. A ver, é que todo subiu máis de 4 ou 5 euros en kilo, é imposible. Malia que o marisco xa está caro, os profesionais insisten en que a semana que ven aínda será peor.